Esnaquizan a porta dunha inmobiliaria de Ribeira para levarse un televisor. As cámaras de seguridade filmaron o autor que rompeu o cristal cunha tapa de alcantarilla. A vaga de roubos continúa en Ribeira. Nesta ocasión o obxectivo foi a inmobiliaria comprar Casa Mirabén, situada na rúa Xosé Ramón Fernández Barreiro. A alarma do negocio comezou a soar de madrugada para alertar dun roubo que se estaba a producir. En torno ás 4:30 da mañán saltou a alarma e bueno, pois romperon a porta de entrada ao cristal cunha tapa de alcantarilla e bueno, entraron bastante rápido e se levaron un aparato, unha televisión. Logo de comprobar os danos desta internada nocturna, confirmouse que a televisión é o único elemento que se levou o presunto autor. A verdade que foi máis o daño que fixeron que o que levaron en sí, porque saltou a alarma, entonces me imagino que, bueno, un pouco polo que vimos nas cámaras de seguridade, que entraron moi rápido e saleu a cousa foi bastante rápida. Foi unha cousa rápida, me imagino que eso, non? O saltar a alarma, o ruido da alarma e demais, pois saleu correndo e non lle dou tempo bueno, non quixo pararse afortunadamente a levar nada máis. O negocio contaba cun sistema de seguridade que tiña cámara, polo que se gravou o autor dos feitos xa denunciados ante a Policía Nacional. Sale nas cámaras de seguridade unha persona sola. Estuvo a Policía Nacional, de feito, bueno, pois xa cando chegamos a mañá xa estaba todo precintado con cintas da Policía Local, debeu ser a propia empresa de alarmas que dou aviso á Policía e, bueno, viñeron xa pola mañá, pois cando chegamos estaba todo cerrado e precintado. O xerente de comprar Casa Mirabén apunta que o ladrón tivo que esmerarse para romper o cristal, xa que era un modelo especial con maior seguridade. Ademais é un cristal blindado de seguridade que, bueno, que me imagino que tuveronlle que dar máis de unha vez coa tapa da alcantarilla para rompela e, bueno, eu creo que vale máis incluso o propio cristal e a reparación que a televisión que se levaron. A Policía Nacional encárgase agora das investigacións para determinar quen foi o autor do roubo. O que se ve na propia grabación é unha persona sola e entrou pois encapuchada. E non se lle pode ver a cara tampouco, entrou con guantes, con pasamontañas ou, bueno, cunha capucha e non se lle ve a cara. Esta é a primeira vez que este negocio sofre un roubo e o xerente do mesmo apunta que polo momento non reporán a televisión subtraída.